Benvidos a todos e a todas a Cinefilia. Hoxe queremos dedicar o programa ao mundo friki cinéfilo. Empezamos falando dun festival galego, o Galician Friki Film Festival, que se foi consolidando ao longo destos últimos anos e que este ano en Vigo celebrará a súa edición número 10. A seguir veremos una entrevista cunha produtora especializada en cine de xénero, o Fallado Producións. Case nas mesmas datas do OUF, celébrase cada ano en Vigo o Galician Friki Film Festival, unha cita imprescindible para os amantes do cine do xénero de terror e fantástico. Máis de 100 curtametraxes, xunto con 5 longametraxes, que renden homenaxes á temática dos Mad Doctors, son un festín visual para os amantes do freak. Unha programación moi variada que vai desde as máis recentes producións independentes, inéditas en Galicia, aos clásicos de culto. Frankenstein! Charlas, obradoiros de efectos especiais e exposicións de arte ou o espazo Piki Freak dedicado aos cativos conforman o ADN mutante deste evento. Un festival que conta cunha ampla participación de público de todas as idades. He did the monster mash. The monster mash. It was a graveyard smash. He did the mash. It caught on in a flash. He did the mash. He did the monster mash. From my laboratory in the castle east to the master bedroom where the vampires feast. The ghouls all came from their humble abode to get a jolt from my electrode. Esta novena edición está estoupando case. Miramos que hai moita boa acollida por parte da cidade de Vigo e tivemos un fin de semana tamén pois moi exitoso porque xuntouse a inauguración con el jovencito Frankenstein e con la novia de Reanimator, porque venimos haciendo un homenaje a los Mad Doctors, aos doctores chiflados, que son, bueno, un personaxe arquetipo mítico do cinema e que dá lugar a moitísimos tipos de películas. Tamén tivemos o Pequefrí, que é o pequeno espacio para os cativos, que este ano duplicamos as xornadas, pasamos de unha a dúas porque tivo moitísimo éxito tamén o ano anterior, igual que o obradoiro que facemos de efectos especiais con Ricardo Spencer, e vimos agora tamén de facer unha homenaxe moi bonita, moi entrañable, a Luis Barbó, un actor que descubrimos hai pouquísimo tempo, que resulta que mirando, pois, estudiando ao arquitecto famoso que houve en Vigo, que era Pepe Bar, miramos que tiña un familiar cineasta, e resulta que este home fixo películas con Clint Eastwood, con Charlton Heston, con Schwarzenegger, e era un especialista, que tiña un físico portentoso, unha cicatriz pois moi característica e facía sempre de malo. Entón era Clint Eastwood en un puñado de dólares, é o primeiro que se carga, e un papel moi importante tivo en Conan el Bárbaro, e foi a peli que vimos onte, en pantalla grande, que fai o papel de O Roxo. E estamos continuamos este mércores con as charlas de Aquí Andas Free, que son presentacións de proxectos cinematográficos pois da nosa onda, freak, alternativa ou de xénero, por realizadores e realizadoras galegas. Continúa toda a nosa programación, que son máis de 100 curtametraxes en total as que temos este ano, porque a nosa sección oficial compónse de curtametraxes. As longametraxes son a modo de homenaxe, deste que falamos de Conan el Bárbaro, dos de Mad Doctors. Dentro dos Mad Doctors tamén facemos unha homenaxe a Roger Corman, finado o ano pasado, e fiado co dos doutores chiflados, poñemos o home con rayos X nos ollos, que tamén ven moi acaído. E a clausura e o colofón e o que é a nosa imaxe é a peli
queer freak musical por antonomasia que é Rocky Horror Picture Show, que contará, como non, con toda a parafernalia, coa liturxia de lanzamento de obxetos, de dicir burradas, que, bueno, eso xa o facemos en todas as proxeccións, que é algo que nos diferencia, o de poder interactuar, berrar, dicir estupideces, é algo que tamén, bueno, é o particular do Galicia, no? O de ver as curtametraxes en comunión. Dentro das actividades paralelas que temos, pois están as exposicións que veñen ou de un concurso de cómic que facemos a terceira edición, ven outro de ilustradores do ámbito nacional e galego para logo unha posterior posa benéfica. Tamén teremos o sábado, que tamén, bueno, estamos expectantes porque ven Alberto Vázquez a presentar a súa vindeira estrea, que estrease en breve decorado no Festival de Sitges, pois espero que teñamos algunha exclusiva que amosar e que nos conte a súa arte e o proceso creativo do seu decorado particular. Algo tamén curioso que temos é o venres, que a noite golfa, porque temos unha sesión sorpresa que lle chamamos a sesión onanista, ou peli onanista, que se xa o habitual é que todas as sesións sexan pois un esmendrelle, unha liberdade, unhas curtas ultra tolas, non? Que é o que nos diferencia unha selección oficial que vai máis aló do terror e do fantástico, porque vai os perpentos, guións rarísimos, os xiros que non os ves vir. En esta sesión onanista corónase cunha gamberrada que nunca podemos desvelar, e o que pasa na sesión onanista se queda na sesión onanista. O público que temos o Galicia dende o comezo é un público moi fiel e moi fan de toda esta contracultura do underground, do freak, do fantástico, do terror, do xénero, da cultura pop en xeral. Polo tanto, é unha xeración pois máis da nosa, de 40 para arriba, 35 para arriba, ou xente que ten especial querencia por este tipo de xénero. Facemos unha feira que abarca outro público, é parte da intención de espallar o festival, de facer como outra fricada que fixemos, que son unhas tapas fantásticas, unha ruta de tapas, é típico, pero unha ruta de tapas pola cidade, con varios locais, con tapas temáticas, que recrean pelis. Entón, bueno, todo suma. É o traballo de 9 anos. Entre as numerosas actividades marcadas polo director do festival, non podemos esquecer o Obradoiro de Efectos Especiais Prácticos, dirixido por Ricardo Spencer. Profesor na Escola de Bouzas de Vigo, Spencer ten unha longa traxectoria profesional dedicada aos efectos especiais e traballou en numerosas películas brasileras e galegas, ademais de realizar decorados por obras de teatro e televisión, tanto en Galicia como en Portugal. Os efeitos especiais dentro do mundo audiovisual é uma atividade, é um recurso cênico, não? Às vezes um pouco que assusta. Não porque hagamos efeitos de monstros e sangue, assusta pelo orçamento, pelo que pode ser a sua complexidade, pero a questão é como o utilizas. Eu levo já mais de 30 anos no mundo dos efeitos especiais, eu sou de Brasil, e ali, naquela época, quando empecei, não havia muitos recursos, eu tinha que inventar-me dentro de um projeto como criar os efeitos especiais e aplicá-los com seguridade, como demandava o diretor e o guionista, não? Então, desenvolvi uma técnica, não, que eu chamo de técnica alternativa de efeitos especiais, que é utilizar produtos que pode encontrar em qualquer sítio. Sexta ou sétima vez que dentro do RFF que organizamos esta atividade para nenos, não? Dentro do Peca Freak, e este ano temos 2 edições, porque tem tanta gente que queda de fora. Anos anteriores, e temos o sábado e o domingo pela manhã. Um obradoiro de efeitos especiais, onde os cativos vão aprender a fazer pequenos truques de maquiagem de efeitos, feridas, próteses, dedos cortados, sangue. Não? Interessante também, porque podem utilizar para seus projetos de escola, onde demanda um truque, uma pequena sangue e tal. E também para o Samaim, que é o próximo mês. O sangue, por exemplo, em lugar de gastar
60 euros por meio litro de sangue que compras em uma fábrica, por exemplo, pois você pode fazer por 4 euros a mesma quantidade e melhor ainda, que o sangue pode ser usado para a boca, para a roupa, para o chão. Esse aqui de compras não pode ser usado na boca, não é comestível. Então essa receita, sim, que é comestível. Então, para o sangue lavável também, ou seja, às vezes fazer o teu próprio material, o teu próprio produto, não te permite muito mais versatilidade, não, em cumprir o cometido que pide o guião, ou o diretor, ou o produtor. Pois o que fai especial o Galician Freaky Film Festival sempre decimos que son dúas cousas. É unha programación moi escollida, unha selección oficial de máis de 74 curtas, das cales 56 son estreas en Galicia. Iso significa que a búsqueda foi moi intensa, máis de 1000 curtametraxes de todos os festis do mundo, que dan susto a selección que nós queremos, para 12 bloques dunha intensidade extrema, que dicimos de humor, de ciencia ficción, pero tamén de comedia extrema, de esperpento, de surrealismo. Temos moita animación que permite pois acaparar eso que non podes facer en imaxe real, moi friki, e logo o ambiente. O ambiente entre cervezas, entre unha sala que podes berrar, entre o ambiente familiar, que podes falar cos cineastas, co equipo, e todo isto é o que fai moi especial o noso festival. Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran prazer de ter conosco a dos membros fundadores de O Fallado Producións. Temos aquí conosco a Roberto Cid e Alberto Utereño. Que tal? Benvidos a Cinefilia. Moi benvidos, un placer estar aquí no teu programa, un programa especializado en cine, é un luxo para nós. Pois vos sodes un proxecto audiovisual que nace en Maceda, ubícase tamén aínda aí o día de hoxe. Sodes tres, en realidade. Dixen dous porque falta o vosso compañeiro, non? O noso compañeiro José Juan, que é a parte de fotografía, e eso. Nos somos quizás o pirais, despois temos colaboradores en maquillaxe, Malena, María Suevos, cando facemos rodaxes, temos un equipo de moitos amigos que sempre veñen a botarnos unha man, pero bueno, os tres pilares que estamos sempre encima traballando os fines de semana e tal, si, somos nosos tres. Sí, porque vos sodes moi amantes do cinema, tamén das artes escénicas, desenvolvedes o voso traballo tanto en documental como en videoclips, en formatos moi diferentes, tamén en curtametraxes de ficción, publicidade, e sodes moi amantes tamén do cine de xénero. Sí, de xénero e a ciencia ficción, a min sobre todo apasioname desde pequeniño. E o que estamos facendo agora, intentando facer algo de ciencia ficción, aprendendo cousas novas, sobre todo con cromas, ordenador, incluso as novas tecnologías como ven sendo IA e cousiñas así. Sí, porque unha das características que moitas veces se fala sempre se falou no cinema, no? que as grandes efectos especiais que valen moito diñeiro, e neste caso, agora coa IA, quería saber a vosa opinión como unha produtora máis independente, como entra este tipo de nova tecnoloxía e novas aplicacións dentro do vosso traballo, no? Que, por exemplo, para falar dunha última curta metraxes que fixestes, no? Mocos Verdes tamén, inspirada nos Ghostbusters, no? Nos cazafantasmas, tamén aí hai efectos especiales, funciona bastante ben, no? Sí. Entón, a IA, en realidad, axudou, no? As produtoras independentes e máis pequenas. A ver, no noso caso, por exemplo, que foi ahora en Mocos Verdes, empezamos con escenarios feitos con ordenador e nos actuando en pantallas verdes. Como foi un proxecto que íbamoslo facendo durante os fines de semana, cando nos apetecía, tal, chegounos o momento da IA. Pasamos de intentar facer os escenarios en 3D a facer cousas en IA. A IA como ferramenta vai ser unha cousa moi bestia para a xente como a nós, pequenas productoras que, por falta de tempo ou por falta de recursos, gracias a ella poden plasmar as súas ideas na pantalla e na pequena pantalla. E a verdade, a min
ainda estamos arañando, o que é o tema de facer vídeos e efectos especiales con IA, ainda se está arañando, porque estamos falando que é unha tecnología que para nós, cando pasaron 4 meses, para IA é como se habían pasado 5 anos traballando. Evoluciona como 10 veces máis rápido que evolucionamos nós. E prácticamente cada semana vai vendo unha actualización que vai superando 10 veces a anterior. Entón, chega un momento en que realmente se poderán facer grandes cousas con IA, sempre como unha ferramenta. Sí, eu vi tamén o traballo que fixestes sobre de fin de año, no? Tamén con efectos especiais inspirados no Regreso ao Futuro, no? E de verdade é creíble, no? Como desde Mafeda estades facendo algo así, no? Desde unha produción independente, mas pequena que sexa tan creíble e tan efectivo e bonito, no? A ver, a nós o que máis nos gustaba, por exemplo, hasta estes últimos días, a xente ainda nos viña felicitando, que chulo, que ben feito, tal e cual. Incluso había xente que nos preguntaba se habíamos alquilado realmente o coche. Porque dicían que era imposible, hai unha escena en que estamos os tres falando, eu achego o coche e retiro a lona. Claro, aí a xente foi cando dixo, no, o coche teño que ter aí. Despois, claro, hai moitas cousas que nótanse que falta un pouquiño. Pero hai moitas escenas en que xa empezan a ser moi difíciles de diferenciar. Sí, pero bueno, esto de que se nota, eso se facía tamén no chamado cine de serie B, no? Donde os efectos especiais tamén eran evidentes nas películas de terror, no? Nese caso tamén, o mellor, en unha IA, digamos, aos principios, podemos decir así, no? Sí, sí, é o que digo, estamos arañando, ainda se está o que vai ser a generación de vídeo por IA, estamos como só arañando un pouquiño do que realmente se vai poder achegar facer. E o proxecto de Mocos Verdes, como nace a idea, parte desa paixón que tedes? Sí, a idea sobre todo del, é unha peli que ideou el, o guión e todo, porque eso, queríamos experimentar, aprender a facer cousas para o futuro. Temos en mente un guión feito por Noé Martínez sobre o Titanic e un submarino que vai ir ali, xa temos apalabraos certos actores, agora temos que este ano encaixar as sendas deles para poder consumar dunha vez. Entón, claro, queríamos experimentar con nós para que o día que fagamos a rodaxe non perder tempo, non facerlle perder o tempo aos actores, para que as cousas vayan máis a tiro fixo. Claro, todo está evolucionando moito máis rápido, xa con escenarios virtuais e cousas que eso, cada vez a IA. O medo da IA que ven aí, que a moitos actores lle dá, e porque así, as novas tecnoloxías están aí. Que vai a desfacer algunhas cousas, quizás isto pode ser como a tarta das canles de televisión, todo se vai fraccionar máis, ao mellor chegará un momento que habrá un mestre Mateo diferenciado en IA, igual que hai por animación, os actores farán cousas a nivel real, pero tamén habrá actores virtuais. E claro, a tarta se vai fraccionar, e entón, nós sempre o vamos a facer con respeto hacia os actores profesionais. Nunca non queremos suplir, se sale un actor con nós, non vamos a utilizalo a súa imaxe sin que este el, todo o que salga o vai a facer o actor. Pero sí que nesa curta que vamos a facer habrá escenarios virtuais que gravaremos con croma e habrá cousas que irán con eses efectos especiais que veñen para quedar. O mellor, moitos actores están en contra da IA, igual que nos anos 80, 90, había actores que faían cine que non querían facer televisión, series, non. E ao final acabaron todos meténdose a facer series. Quizás aquí o paso valiente de algúns actores que empecen a familiarizarse con que eso poda pasar, tamén lles pode funcionar, igual que ao final é como un efecto especial ou esta secuencia non a fago que a faga un especialista. Pois o mellor eu non vou arriscar e que mo fagan con IA. Claro. Pero sí, é un melón complicado. Sí. Bueno, hai un vacío, un valeiro legal bastante importante tamén, que o uso e o mal uso, aí temos que marcar ben as cousas. Eso lo farán os seres humanos, imagino. Eso tamén, e a nosa ética. De feito, o que me fai gracia a min da IA, que hai dúas grandes IAs, digamos, que o tema traballan moi diferentes. Unha, que serían as IAs que están sacando en Estados Unidos, están traballando máis en facer IAs que generen vídeo completamente, todo feito por IA, sin necesidade dunha persona,
tendo Hollywood, chócame moitísimo, e despois están as IAs chinas, que elas o que están apostando é por coller actores e como reemplazar eses actores ou cambiar os escenarios de detrás deses actores. É dicir, sempre habrá un actor e sempre habrá xente detrás de todo o que poda generar a IA. Todo, eso é moi bonito porque os actores poden seguir sendo actores, eles poderán seguir actuando, tal e cual, pero se en algún momento necesita que ese actor cambie e sea outra persona, un modelo feito por IA, pode funcionar. Pero claro, tendrá todos os gestos e todas as características que un actor real lle dé. É, digamos, como a captura de movimento que tendrían hoxe en 3D. Pero, en vez de ser un resultado 3D, sería un resultado moi real. E é chocante eso, que Estados Unidos vai a intentar machacar, digamos... Matar o actor. Matar actor e matar todos, e que China diga, vou apostar por un tipo de IA que realmente necesite actores ou necesite cámaras, porque incluso empezan a copiar a cámara. Podes gravar o aire facendo un gesto e despois dixlle a IA que copie ese gesto, pero co actor. E fai ese gesto de cámara co actor. Sí, sí, ese movimento de cámara. Son cosas moi chulas. Ou incluso están apostando moitísimo, que é unha cousa que agora que están sacando, podes gravar co teléfono móvil e despois podes dicir que ese clip que tú gravaches está grabado coa mellor cámara que haiga de cine. E faino. Entón, claro, volvemos ao mismo. Para produtoras pequeniñas poden gravar con un móvil e poden ter despois unha calidade de cine. Sí, sí, sí. O que é certo é que parece que estamos xa en un episodio de Black Mirror real, auténtico. Estamos vivindo, estamos... Claro. Entonces, ahora foi eso, Mocos Verdes, empezamos con unha tecnología e acabouse con outra. Por exemplo, cando intentamos, hai un accidente na curta, e claro, non hai recursos, non hai para estrellar unha furgoneta contra un árbol. E fixose por IA. Eso fará cuestión de unos 6 meses, a hoxe en día, ese accidente sería como 10 veces moito máis real. O sea, xa non habría diferencia, realmente a xente pensaría que se estrellou a furgoneta de verdade. Sí, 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 é increíble, é verdade. Había unha película que fixo Lars von Trier xa hai moitos anos, que era o grande capo, eu recordo o título en italiano, o gran xefe, ¿no? Donde utilizou unha tecnoloxía para dicir que o director era prácticamente era prescindible, ¿no? Entón, a tecnoloxía movíase a segunda e a veces facía uns encuadres un pouco extraños, ¿no? É unha película toda rodada prácticamente sin director, ¿no? Pero, bueno, no voso caso, sí que sodes multitasking, porque facedes moitas cosas diferentes, ¿no? Pero o repartides alguna cosa, quen dirixe máis, quen fai máis a montaxe, quen se encarga máis dos efectos especiais, xa sabemos. Como eu chamo o mago da postproducción, ele é o mago de eso, dunha teliña fai un telón. Eu tócame máis un pouco máis a parte de dirección e producción, estar pendiente de todo o mecanismo para que a hora de rodar todo este e tal. José Juan Pérez Ramos a fotografía e ela a postproducción. En tempos eu empecé a editar, eu editaba os videoclips os primeiros e hasta editado con Movie Maker, ahora xa... Hasta fai pouco, estamos falando de menos de medio ano, estaba con Movie Maker. Ata que pasei o Da Vinci. Todo evoluciona. Claro, tú me dicir, teño que cambiar o ordenador e meter o Da Vinci, ahora pero el sempre vai máis adiantado que a min. É que a cuestión era curioso porque, claro, por exemplo, gravábamos, daba as cousiñas, e montaba en Movie Maker. Os brutos, os esquemas, eu marcaba o plano, e despois pasábamos e eu tiña que volver a reconstruir o mismo en DaVinci Resolve. E digo, hombre, por favor. Empezo a traballar en DaVinci e así ya será moito máis. Pero sí, realmente, a ver, hai moitas cosas que Alberto, a hora de gravar, ten moita vista. Quizás eu estou, porque tamén son cámara, eu estou grabando un plano e ele dime, acércate un pouquiño máis. E dice, pues mira, pues queda moi bonito, tal. E despois sempre eso, sempre prefiro que ele empece a montar e despois xa vamos acabando de pulir. Porque eu quizás aturullome moitísimo a hora de montar. Quero ir rápido, tal e cual, e ele vai con máis calma. Claro, os brutos, o expurgar e tal, o pulido de o bruto, sacar o diamante, eu voulle quitando ese traballo, planifico o esquema e despois dalle o brillo, color e todo o efecto especial, toda esa postproducción, o mago el, pero
pero sí, nos complementamos. A veces salen cosas bonitas que grava ele e outras cousas que lle digo, mellor tira por aquí. E en que proxecto estáis a traballar agora? Pois actualmente... Proxecto vosso persoal ou por outras persoas? Pois agora mesmo estamos con o noso persoal, temos esa curta que temos programada. Poderíamos lanzar os nomes dos actores, pero mellor, se despois ao final non por cá senda, pois vamos a telos aí, estas cousas que sempre se gafan se as nombras, pero queremos hacer unha curta eso, do Titanic e o submarino que vai baixar aí. E paralelamente, a finales desde este ano, entramos a formar parte dun equipo de cine. Isto para nós é un luxo, foi un regalo de Nadal, porque agora sí que vamos a aparecer en algo de cine. É unha peli que está grabando en Asturias de Ana López Martín, que se chama La Cresta de la Ola, e aí estamos de forma individual traballando no equipo técnico desa película. E nos fai moita ilusión, fomos a gravar a Vilés e a Oviedo en decembro e agora volveremos próximamente a finais de febreiro a gravar outra tandada de cousas. A peli xa está casi rematada, nós entramos casi na última fase, que la contactou con nós, bueno, cosas da vida, por redes sociais. Nós como somos unha produtora, nos chamamos así entre os tres para que nos encuadre os tres, por redes sociais eu sigo a produtoras, doulle a CTV, porque eu teño un gran recordo de Libro e Familia cando estaba ali, Ficción Producións, a esta directora, e ela lle chamou a atención que outra produtora lle deáramos me gusta, aplauso e tal. Entón contactou con nós, que se podíamos colaborar con ela, viu as nosas cousas, e algo debimos facer ben ata aquí, que veu desde Asturias a buscarnos e formar parte do seu equipo. E, bueno, é unha peli que vai tocar moito a fibra dunha nena que se queda cega, e ten a resiliencia de chegar a ser surfista e campeona de surf adaptado. A protagonista Blanca Portillo e Javier García Pérez, e agora prontito, a abril, maio, creo que vai a estrearse. Moi ben, pois estaremos pendentes tamén nesta nova produción no cal estades a colaborar. Non temos máis tempo a disposición, pero, bueno, xa sabedes, xa lo digo xa adiantado agora, cando tedes máis novidades, sempre mandarme información, porque aquí en Cinefilia estamos abertos a todas as vertintes e todos os formatos e cousas diferentes que se están facendo no audiovisual galego, e máis especial, se aínda sodes de Ourense, o preto de Ourense, aínda mellor. Pois moitas gracias para nós, como sempre, que nos des este escalón de considerarnos produtora e que faemos como cine ou audiovisual, pois para nós é un lujazo. Moitas gracias e felicidades polo programa. Pois moitas gracias. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!